que rompa esa norma. Falamos de valores para a inclusión. Nestes minutos agrada comprobar que estamos gozando dunha breve sesión de interculturalidade a través do multilingüismo pasivo. Debe ser un dos camiños que nos leven á boa comunicación. Estamos comprobando que nos entendemos a través da interculturalidade, que nos coñeceremos mellor. Unha brevísima contextualización. Burela é un concello monoparroquial situado entre os termos municipais de Cervo e de Foz. Como resultado da industrialización e da modernización da frota pesqueira, desde os anos 80 recibiu un auténtico aluvión de habitantes, tanto que a poboación chegou a pasar de multiplicarse por 10. Era unha localidade de 750 habitantes que ten agora censados 10.000, e que non todos viven no termo municipal porque ten apenas 8 kilómetros cadrados frente aos 109, por exemplo, de Viveiro ou 100 de Foz, que está ao lado. 8 kilómetros cadrados, pois aquilo pouquinho, como unha especie de mónaco confinado entre unha montaña e máis o mar. Como en primer lugar, a ese núcleo, pois chegaron persoas de concellos da Mariña, das cidades galegas de Lugo, da Coruña, de Vigo e de Asturias e Castela e León. Naquela altura da expansión, polos anos 80, pois había traballo, había moitísima demanda de man de obra e o prezo do solo era barato. Entón, a expansión urbana fíxose de xeito moi homoxéneo, sen chegar a formarse zonas de exclusión. En Burela non hai, por exemplo, casco histórico, porque non había unha vila, era pois unha aldea antes dos anos 80. Esta mistura de identidades neses 8 kilómetros carrados e máis na periferia mantívose cando nun segundo momento chegaron moitas familias inmigrantes tanto de África como de América Latina, e deste xeito moitos dos edificios de Burela pasaron a ser auténticas células de interculturalidade con familias en convivencia pois, da Mariña, de Asturias, de Castela, de Cabo Verde ou de Perú no mesmo núcleo de vivendas. Obviamente, esta panorámica xeral diríamos, de homoxénea e heteroxeneidade, pois rapidamente tivo a súa reproducción nos centros escolares. Deste xeito, escoiten estas cifras. O Instituto Perdouro pasou a ser tamén célula de universalidade desde o mesmo momento da súa inauguración, hai agora 40 anos. Neste curso 2016-2017, no recinto escolar convivimos persoas de 16 nacionalidades e os nacidos fora das nosas fronteiras, nacidos fora, por tanto, chegados de primeira xeración, son exactamente o 20% do total, isto é 2 de cada 10. Pola lógica tendencia ao reagrupamento das familias, xa poden imaginar que as novas incorporacións son frecuentes. Por exemplo, no inicio deste curso recibimos 10 novos mozos e mozas, pero en pleno curso chegaron outros 4 e poden imaginar que nos cursos anteriores a dinámica foi moi sencillante. Deixando de lado a atención específica convencional, no que vostedes xa saben moito e eu vou por encima, a primeira atención específica para alumnado inmigrante produciuse no curso 2011-2012, hai agora 6 anos de 40. Algúnas cousas non estamos facendo ben.
E esa atención foi algo casual, non o resultado dunha planificación. A atención realizouse no ámbito dun reforzo en primeiro de ESO con alumnado con ese informe educativo que desaconsellaba a súa matrícula na segunda lingua estranxeira. Na avaliación inicial estaba xa patente que naquele grupo de adolescentes con dificultades de aprendizaxe ou con problemas actitudinais tamén había outros que estaban ali por unha razón diferente, a condición de inmigrantes. E isto non está ben. Feita unha orientación didáctica coa experiencia gratificante dun curso aplicándola, os docentes das áreas de lingua castelá e máis galega fixemos unha valoración sobre o curso e de xeito pesimista chegamos á conclusión de que ao non haber un proxecto estable moi ben podería perderse todo ese traballo no curso seguinte, como infelizmente pasou. 3 anos máis tarde, en setembro de 2014, con aquel mesmo alumnado mais xa en situación de fracaso escolar extremo, impulsamos unha intervención educativa estable coa que levamos 3 cursos ao longo dos cales elaboramos e avaliamos un protocolo de actuación ao que aludimos nestes 2 minutos que nos quedan. No primeiro dos cursos de implementación, en setembro de 2015, atendemos prioritariamente a que? Primeiro, a interlocución coas familias para facelas participar de educación. Segundo, a mediación cos servizos sociais e as asociacións culturais, deportivas e recreativas. Por que? Porque para estudar hai que ter saúde e alimentación. E despois xa se verá. Pero iso é o primeiro. Entón, foi a segunda das medidas despois de falar coas familias. A terceira, cae de caixón, porque estamos falando a adecuación dos obxectivos curriculares e da metodoloxía ao nivel real do alumnado, non do DCB. Con todo, creemos, así é todo, que sobre esas boas bases aínda houve algo moi determinante, que foi o apoio de 16 horas semanais como voluntariado desde o comezo ao final de curso. Falamos de 16 horas semanais durante un curso inteiro. Empezamos a falar pois de medidas moi efectivas. O segundo dos cursos trouxo unha novidade importante, a implicación da xefa de estudos, que asumiu a defensa da interculturalidade e a atención á diversidade como prioritarias na súa xestión. Por primeira vez, o centro tivo oficialmente unhas horas dedicadas á atención de inmigrantes. E non foron só esas horas, senón tamén o recoñecimento que iso supuxo. Mas non só iso, en xaneiro de 2016 recibimos 8 novos alumnos e alumnas e a nosa xefa de estudos negociou con 6 docentes a adaptación dos seus horarios de traballo. En 30 anos de experiencia docente, eu nunca tiña visto algo así. Para mí foi unha lección de profesionalidade. No presente curso académico, por fin, unha parte do profesorado implicouse voluntariamente e tivemos o apoio do noso inspector e por primeira vez contamos cunhas horas dunha profesora especialista. Falémoslo claramente, unha media xornada para un centro que de primeira xeración ten o 20% de alumnado estranxeiro
incluído o que xa naceu aquí, que son igualmente inmigrantes, imagínanse a que cifras temos. A vista destas experiencias, respondo á última das preguntas a modo de conclusión. Actores principais da educación inclusiva en contextos interculturales. Sen dúbida, o primeiro é que a escola teña un equipo directivo que entenda a atención á diversidade como unha prioridade. E un 20 e tantos % de alumnos e alumnas ten que ser unha das prioridades. Eu non digo que sexa a prioridade fundamental do centro, pero ten que ser unha das prioridades. Calquera centro que o necesite ten no noso, que eu estou representando agora aquí, un auténtico modelo de xestión dos recursos humanos. A segunda das nosas fortalezas está na organización da acollida, na recepción, na atención durante o período de matrícula, na presentación do centro e da localidade, no contacto coas familias e na avaliación inicial feita sen presas e non como un paripé. En terceiro e último lugar, creo que outro dos nosos acertos é a negociación para converter os colectivos sociais en poderosos axentes de inclusión, fora dos limitados horarios escolares, o conseguir unha escola complementaria fora dos límites do patio. E iso, na nosa localidade, consíguese coa música e co deporte, que tamén son escola. Moitas grazas. Disculpe.